Esta primeira mesa sectorial vitivinícola e forestal enmarcase dentro da Escola Inclusiva de Emprego de Meis Ribadumia de Acción contra a Fame, un traballo que botou a andar hai agora un ano e que se materializa neste encontro que estaban convocados representantes de adegas, comunidades de montes e empresas do sector agroforestal. Vimos que unha das oportunidades era o sector do viño e o sector agroforestal, e o que fixemos hoxe foi un primeiro achegamento con algunhas das entidades e empresas do sector, dos dous sectores, para que nos conten eles tamén un pouco as súas dificultades, os retos que ven, as formacións que necesitan, as carencias que ven nos mercados. No encontro identificáronse as necesidades reais de contratación, o que permite agora deseñar accións formativas adaptadas. Ambos sectores demandan, por exemplo, manexo de maquinaria. No caso do vitivinícola, poñen o foco en formación sobre fitosanitarios ou poda. Nos o que quixemos facer hoxe é intentar falar tamén con eles e saber se o que nos ofertamos vai na dirección que eles buscan, non? E que nos conten tamén un pouquiño se necesitan algo máis ou por onde ir. A idea é ter ese achegamento, facernos un pouco de ponte coas empresas do sector e as persoas desempregadas. Meis e Ribadumia destacan a utilidade deste encontro coa vista posta nas persoas desempregadas que agora poden optar a esa formación na procura dun posto de traballo. Creo que as fortalezas nas que nos podemos asentar dentro dos concellos e dentro das administracións e tamén das empresas, igual que as dúas técnicas que de acción contra o hambre para poder dirixir esas formacións, foi moi boa. Coñecemos aspectos que moitas veces ao non estar no sector non se coñecen. É fundamental, dende logo, conocer os sectores, sobre todo da zona. En este caso vimos de comentar o sector vitivinícola, da horta e do agroforestal. É fundamental tamén conocer cales son as necesidades das empresas para intentar focalizar esta formación e esta capacitación profesional. As accións formativas no marco desta Escola Inclusiva de Emprego de Meis e Ribadumia arrancarán a mediados de marzo. Dende ONG fan un chamamento ás posibles persoas interesadas a que pidan información. Sorprenderíanse que pode estar moita xente reflexada dentro de situacións de vulnerabilidade, co cal nos queremos romper un pouco ese estigma de que os programas que para persoas en situación de risco de exclusión parece que solamente son esas persoas que acuden de emerxencia aos servizos sociais, que tamén, pero senón que hai moita máis xente a que podemos acudir. A previsión é que se ofrezan 25 prazas por curso.